Hai moitas formas de interpretar Galicia. A mellor é a túa. 25 de xullo. Toca celebrar. Xunta de Galicia. Gústasme moitísimo. E ti gústasme de aquí á lúa. Pois a min gústasme máis que o mexillón de Galicia, que ademais de ser cultivado nas nosas rías, aporta proteínas, potasio, vitamina B12 e omega 3. Cando se trata de escoller peixe e marisco saudable, frescos e de sabor auténtico, Galicia sabe. Galicia sabe a amar. Hola, rapaces! Hola, ti tamén bebes agua sana? Sí, claro, é a que bebo de toda a vida. Mamá, di que é mellor para os nenos. Escoller peixe e marisco saudable, frescos e de sabor auténtico, Galicia sabe. Se aprenderedes, o importante é que coidarse. E ademais está boísima. Ser ti é consentir, pero tamén é coidar. Agua sana. Coidar deles é escoller ben. Aguasana se encuentra situada en una de las laderas de Agroba, en el término municipal de Bayona, Pontevedra, a 270 metros sobre el nivel del mar, en una zona verde, de gran belleza y libre de toda contaminación. A pie de manantial se sitúa la moderna planta de envasado, con un proceso de embotellado totalmente automatizado para mantener la pureza original del agua y asegurar la adecuada conservación de sus propiedades naturales. Disponemos de 3 líneas de envasado, 2 para el envasado PET y 1 para el vidrio. Aguasana está plenamente concienciada y comprometida con el medio ambiente, cuidando los manantiales y su entorno de forma sostenible y contribuyendo a la correcta gestión de sus envases, utilizando el vidrio y el PET que mantienen las cualidades del agua inalterables y además son reciclables. Las principales características de Aguasana que la diferencian de otras aguas envasadas son su débil mineralización y su bajo contenido en sodio. Aguasana no solo quita la sed, te cuida.
Bueno, os días empezamos, rematado o Consello de Asuntos de Galicia, como sempre, doulles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro asunto, a proposta da Axencia Galega de Turismo, dentro do traballo que seguimos facendo para a posta en marcha para que todo este disposto cara ao Xacobeo 27. Recordarán que a semana pasada anunciábamos os primeiros proxectos de empresas e entidades que se acollían ao programa O Teu Xacobeo, a primeira programación relacionada directamente co Ano Santo. Hoxe falamos no Consello, aprobamos medidas referidas á mellora das rutas que levan os peregrinos a Compostela, das rutas oficiais dos Camiños de Santiago. Temos en marcha un plan de mellora de seguridade viaria nos Camiños de Santiago, 40 millóns de euros en total, para actuar en 150 kilómetros en diferentes rutas. Que queremos facer? Pois actuar en partes do percorrido onde a ruta coincide con estradas, con tráfico, e, polo tanto, é necesario mellorar a seguridade viaria, garantila, e o que queremos é habilitar sendas peonís que vayan paralelas para evitar coincidir cos vehículos na calzada e tamén outras melloras relacionadas coa seguridade, pasarelas, muros de contención, etc. E, polo tanto, hoxe o que aprobamos dentro deste plan de 40 millóns de euros e 150 kilómetros, aprobamos realizar melloras de seguridade viaria en 40 treitos do Camiño do Norte e o Camiño Inglés. E, ademais, xa aprobamos o trazado definitivo que van ter estas sendas peonís que queremos facer, e o seguinte será licitalo. Estamos falando en total de 27 tramos no Camiño do Norte e 13 tramos no Camiño Inglés. E o orzamento total destas actuacións, que agora pasaremos a licitar, é de 8 millóns de euros, coa intención de que a principios do ano que ven estén todas as obras executadas. Cambio de acordo de Consellería, varios acordos da Consellería de Cultura. O primeiro, seguimos, ten que ver co apoio que lle damos habitualmente aos concellos de todos máis pequenos, de menos capacidade económica, para que poidan reformar e modernizar os seus bens de interese cultural, as súas instalacións culturais. Hoxe acordamos colaborar con dous concellos, o Concello de Sarria e o Concello das Neves, con 260.000 euros. 158 para o Concello de Sarria, para renovar a cuberta da Casa do Marqués, neste concello, que é un edificio estilo indiano que está en pleno camiño francés, en no que se desenvolven multitude de actividades culturais. E co Concello das Neves, 100.000 euros para modernizar o equipamento do Auditorio Municipal José Gil, un espazo onde se desenvolve prácticamente todas as actividades culturais que se fan no Concello das Neves. Por tanto, 100.000 nas Neves e 158.000 en Sarria. A proposta, cambio de acordo, a proposta da Consellería de Emprego, hoxe acordamos distribuir 2,5 millóns de euros para 56 centros comerciais abertos, para que realicen actividades. Os centros comerciais abertos son aqueles asociacións de profesionais dunha zona ou barrio que traballan no comercio de xeito conxunto. Por lo tanto, deses 2,5 millóns de euros sería en total. Son 56 centros comerciais e 4 federacións de comercio. Por lo tanto, deses 2,5 ou 2,3 irían para os centros comerciais e 120.000 para colaborar con 4 federacións de comercio. Federación de Libreiros de Galicia, o Gremio de Solleiros e Reloseiros, a Federación da Mariña Lucense de Comercio e o Consorcio do Comercio do Salnés. Por tanto, repito, 2,5 millóns, deles 2,3 para 56 centros comerciais e o resto para 4 federacións do sector relacionadas co comercio. Cambio de acordo, Consellería de Presidencia, entre as súas competencias en materia de mobilidade, hoxe acordamos destinar 2 millóns de euros para 17 convenios con entidades sociais que posibiliten o transporte escolar adaptado para alumnos con necesidades especiais. Falamos de 470 rapaces e rapazas que acuden aos colexios que dependen destas entidades de apoio social
e que necesitan un transporte en condiciones especiais, un transporte adaptado. Tamén poden ir aos colexios destas entidades ou a centros especiais de emprego. En total cubrimos 80 rutas para acudir a unha vintena de centros entre colexios e centros especiais de emprego e destinamos a esta axuda, xa digo, 2 millóns de euros para colaborar con 17 entidades sociais que prestan este transporte adaptado. Seguimos neste sector, neste caso un acordo da Consellería de Educación. Queremos seguir garantindo que o ensino público galego sexa o ensino máis inclusivo de España e, polo tanto, seguimos colaborando coa ONCE para garantir a atención e o apoio aos máis de 300 alumnos galegos con discapacidade visual que acuden a centros ordinarios, é dicir, non a centros educativos da propia ONCE, sino a centros da rede pública de ensino. Por lo tanto, este convenio supón casi 400.000 euros, algo máis de 380.000, para contratar profesores de apoio que ofrezan atención directa a estes estudantes de xeito rotatorio, van polos centros atendendo a alumnos con discapacidade visual e, ademais de contratar estes profesores, se ofrece tamén material didáctico adaptado ás súas necesidades, en braille, grabacións de temas ou outros sistemas que permitan o acceso aos contidos educativos. 380.000 euros para apoiar a 300 alumnos galegos con discapacidade visual que cursan os seus estudios en centros públicos galegos. A proposta da Consellería do Mar, hoxe, dentro da colaboración que temos coas cofrarías galegas, a última a que estamos desenvolvendo nos sucesivos consellos según se van asinando os convenios, recordarán ese plan que fixemos para paliar os danos producidos polos recentes temporais. Imos desgranando unha cantidade cercanos 20 millóns de euros con sucesivos convenios e o acordo de hoxe non está incluído dentro dese plan, sino é outro plan que xa se ve mantendo en ano 2020, donde colaboramos coas cofrarías para a retirada de liso ou algas que arriban ás nosas costas, ás zonas onde hai bancos marisqueros. Este é un programa que chama Mar Limpo Horizonte 2030, son 4 millóns de euros, e, aparte de renovalo outra vez este ano, fixemos balance do que, dende que está en vigor este plan, vai xa para máis de 5 anos, foi retirado das costas galegas. Falamos de casi 500 toneladas de liso mariño retirado gracias á colaboración entre a Xunta e estas cofradías. Son moitos pequenos proxectos de limpeza adaptados a cada lugar da costa onde chega este liso, 370 proxectos de limpeza a toda agora, e participaron 700 mariscadores pertencentes ás cofrarías e 30 embarcacións. Isto a toda agora. Renovamos, como decía, este convenio para este ano 1,2 millóns de euros para 17 novos proxectos de limpeza para retirar residuos ao longo do ano 2026. Por tanto, seguiremos con este plan que empezou no ano 2020, en principio, seu horizonte, como decía, to ano 2030. Outro acordo da Consellería do Mar ten que ver con unha actuación clave que está acometendo a Consellería nos portos de interese galego, que son competencia da Xunta de Galicia. Falo das dragaxes, que son fundamentais para manter en condicións axeitadas os calados dos diferentes peiraos e tamén para manter as axeitadas condicións ambientais. As dragaxes sempre teñen unha tramitación complexa, requiren moitos informes sectoriais, requiren unha tramitación longa e, polo tanto, todo o que redunde en darlle agilidade a estas tarefas, ir planificando, anticipándose, vai garantir un mellor funcionamento. Polo tanto, o que fixemos foi acordar que se destinen 2,6 millóns de euros para ir redactando os estudios técnicos necesarios para despois licitar as dragaxes nos portos autonómicos onde a Consellería do Mar estima que vai ser necesario, que son exactamente 33. Van precisar dragaxes non de xeito inmediato, pero sí a medio prazo e, polo tanto, xa con esa planificación a que me refería, imos adiantando o traballo e encargando estes estudios técnicos, 2,6 millóns de euros e, ademais, quen resulte adxudicatario terá que supervisar, aparte de ir preparando as dragaxes, os estudios para estes 33 portos,
ir supervisando, facendo seguimento e control das dragases que están en marcha, que se van poñer en marcha próximamente. A máis importante, recordo, a dragase do río Lérez, na cidade de Pontevedra, que agora mesmo está en fase de tramitación ambiental. Cando remate, licitaremos unha obra que contará con un investimento de 12 millóns de euros. Por darles outro dato máis, dende que Portos de Galicia iniciou a dragase dos peiraos nos diferentes portos, levamos realizadas 72 obras de dragase, polo tanto, hai que continuar, e algunhas que se fixeron xa anos, volver a efectualas. Cambio a Consellería de Vivenda, primeiro nas súas competencias de infraestructuras e despois de vivenda. En infraestructuras, hoxe, acordamos asinar un convenio co Concello da Laracha para humanizar a contorna do Colexio Otero Pedrallo, para mellorar a súa accesibilidade e garantir a seguridade viaria. Son casi 430.000 euros, dos cales a Xunta vai a chegar ao 70%, o resto vai non chegar ao Concello. Xa digo que se refire a seguridade viaria, imos habilitar unha senda peonil, novas beirarrúas e renovar unha serie de aparcadoiros facéndoos máis accesibles. O prazo de execución, 6 meses. Outro acordo de colaboración con Concello, neste caso co Concello de Bueu, en Pontevedra, convenio para renovar o que é un dos principais eixos de Bueu, que é a Rúa Pazos Fontenla. A cantidad importante, 1,7 millóns de euros, vai ir por fases. A primeira fase, que é a máis custosa, a Xunta de Galicia aportará 1,7 millóns de euros para renovar a Rúa Pazos Fontenla e convertirla nun bulevar máis accesible, seguro e sostible. Pasan casi 4.500 vehículos diarios e é necesario facer moitas actuacións. Esta vai abarcar casi 1 kilómetro, renovación de xeito íntegro de todo o pavimento, habilitación de beirarrúas máis anchas e reorganizar as zonas de aparcamento. 1,7 millóns de euros para colaborar co Concello de Bueu. E a última obra importante pola súa cuantía e polo que supón os autorizamos licitar as obras da ronda leste da cidade de Ourense para eliminar gran parte do tráfico no casco urbano e tamén para reducir os tempos de conexión coa autovía das Rías Baixas. Son 12,7 millóns de euros os que importará esta obra de execución da ronda leste de Ourense. Vai comunicar o núcleo de Amposta coa Nacional 525 e tamén o enlace, como decía, coa A52. Vai ir, basicamente, polo Concello de Ourense, tocará tamén o Concello de San Cibrao das Viñas, beneficiando, pois, a moitas decenas de miles de veciños, longitude de 1,5 kilómetros e, aparte de eliminar tráfico do centro da cidade de Ourense, reducirá o tempo e a previsión para enlazar coa autoestrada Rías Baixas dos 7 minutos actuais a pouco máis dun minuto. A previsión é, unha vez que os autorizamos por casi 13 millóns de euros a licitación das obras, adxudicalas neste mesmo ano e iniciar a súa execución a principios do ano 2027. E decía, acordo en materia de vivenda, seguimos tomando acordos para cumprir o compromiso de doblar o parque público de vivendas en 4 anos, hoxe autorizamos licitar 55 novas vivendas de promoción pública no barrio de San Pallo de Navia, en Vigo. Casi 12 millóns de euros de investimento, 11,8. Con estas 55 vivendas, a Xunta xa ten en marcha en Navia, no polígono de San Pallo de Navia, que é onde estamos concentrando os maiores esforzos en Vigo, 927 vivendas públicas. 309 xa están en execución, algunhas moi avanzadas, 215 xa están adxudicadas e, por tanto, comenzarán de xento inmediato, 268 están en fase de licitación das obras e 135 a previsión é licitalas de xeito inmediato nos sucesivos consellos que se vayan producindo nas próximas semanas, ata chegar a casi esas 1.927 no barrio de San Pallo de Navia. Cambio de acordo de Consellería, política social, seguimos facendo unha gran aposta, hai anos que a Xunta de Galicia está facendo, pola chamada atención temperá, que aquela dirixida a rapaces e rapazas dende que nacen ata os 6 anos para previr, identificar e tratar posibles trastornos dende os primeiros síntomas, o cal o fai moito máis eficaz e doado, e buscar que os rapaces que teñan o tipo de problema gañen autonomía e calidade de vida. Para iso, a detención e a atención temperá é fundamental. A Xunta levamos anos reforzando a rede galega de atención temperá.
Por dares un dato, no 2009 só había 2 unidades de atención temperá. Agora, antes de este acordo, había 53. Agora, co acordo de hoxe, pasaremos a 60. No ano 2009, só 15 concellos tiñan este servizo de atención temperá. Agora mesmo hai máis de 200 e se benefician máis de 6.000 menores de 6 anos. Isto, ademais, hai que engadir os servizos de atención temperá que existen nos diversos hospitais públicos galegos. Ben, queremos que a rede siga medrando, como decía, aumentamos as plazas, hoxe incrementamos un 14% as axudas que lle damos aos concellos para que sigan consolidando esta rede e co este aumento do 14% vai ser posible abrir 8 novas unidades de atención temperá. E xa chegamos, como decía, pasamos das 53 actuais a 61, exactamente. O gasto, xa digo que aumenta respecto ao último acordo relativo á rede de atención temperá, aumenta un 14%, vai ser o que hoxe acordamos de 18,4 millóns de euros para seguir ampliando a rede de atención temperá en Galicia en colaboración cos concellos. Ben, seguimos avanzando, seguimos dando pasos, paso a sanidade para complementar as obras e o equipamento do Hospital de Montecelo, do novo Hospital de Montecelo, que está rematando a súa construción na cidade de Pontevedra. É un investimento moi importante, ao redor de 200 millóns de euros, e que colocará toda a área sanitaria de Pontevedra a vanguarda de moitos servicios e evitará os desplazamentos que se están producindo agora a outras áreas sanitarias, especialmente a área sanitaria de Vigo. Ben, decía que seguimos dando pasos, o que facemos hoxe é completar o equipamento, xa iban investidos nos 2 anos anteriores 10 millóns de euros por ano, e agora acordamos licitar para completar o equipamento do hospital, xa sería a última licitación, 10 millóns de euros para acabar de completar o equipamento necesario para que este hospital, unha vez que rematen os últimos traballos de construción, poida empezar a funcionar. Por lo tanto, xa haberá servizos que funcionen este mesmo ano. Antes de que remate o ano 2026 vai estar en marcha o novo servicio de radioterapia, pero para un funcionamento integral é necesario completar o equipamento e hoxe facémolo licitando os últimos 10 millóns de euros que eran necesarios. Outro acordo en materia de sanidade que ten que ver co desenvolvemento da Lei de Protección da Saúde das Persoas Menores e Prevención de Condutas Aditivas, que así se chamaba a lei que foi pioneira, fomos a primeira comunidade de España, recordarán, en prohibir o consumo de bebidas enerxéticas entre os menores e os vapeadores. Despois, o Goberno Central tomou unha decisión parecida, pero limitou, rebaixou esa idade ata os 16 anos. Aquí, en Galicia, son 18. Ben, decíamos cando aprobamos esta lei que era necesario un desenvolvemento, e o que estamos facendo agora para que sexa efectiva, a parte das inspeccións e os controis para asegurar que se está cumprindo, tamén é clave traballar na información para que esta lei poida ser cumprida polos seus destinatarios. O que fixemos hoxe foi aprobar a orde que vai regular os cartéis oficiais sobre as prohibicións de consumo de alcohol, bebidas enerxéticas e vapeadores entre os menores e tamén regular os lugares onde deben estar colocados. Existirá unha única sinalización, non poderá haber outra para toda Galicia, e os locais deberán usar estes modelos normalizados que estarán a súa disposición na web da Xunta de Galicia para descargalos. Serán de uso obrigado, así establece a lei, en todos os locais que vendan este tipo de produtos e deben estar colocados de xeito que sexan visibles tanto dende o interior como desde o exterior do establecemento, e isto tamén quedará establecido e regulado nesta orden que hoxe aprobamos. Un acordo a proposta da Consellería de Medio Ambiente, son 2, teñen que ver coa xestión da auga. Recordarán que nestas últimas semanas facíamos un balance das actuacións que ten en marcha a Consellería de Medio Ambiente en materia de saneamento. Hoxe o que facemos é un balance, pero en materia de depuración de aguas, dos sistemas de depuración. Os datos que hoxe coñeceu o Consello da Xunta de Galicia indican que agora mesmo estánse a mobilizar 126 millóns de euros na modernización e mellora dos sistemas de depuración de Galicia. Competencia municipal, temos dito moitas veces, que necesita para o seu
correcto funcionamento, axeitado funcionamento da colaboración imprescindible da Xunta de Galicia. 126 millóns de euros en 12 actuacións na actualidade, tanto novas instalacións como dotación de alta tecnoloxía de depuradoras que xa existían e tamén sistemas de reducción de consumo enerxético ou incluso que se poidan autoabastecer enerxéticamente mediante os temas de lodos, biogás e os sistemas que agora permiten esta posibilidade. Algúns exemplos destes 126 millóns de euros: a depuradora de Vilagarcía, 32 millóns de euros, a de Sada, 12 millóns de euros, ou a futura de Dar de Foz, que se licitará en breve, 14 millóns de euros. Isto respecto que xa está ou executándose ou a piques de comenzar a súa execución. E hoxe damos un paso máis e aprobamos un convenio cos concellos de Cee e Corcubión e tamén coa Diputación da Coruña para a execución da nova depuradora que vai dar servicio a estes municipios. Son 14 millóns de euros en total. Os dous concellos Cee e Corcubión, coa colaboración da Diputación, aportarán un 20% e outro 80% será aportado pola Xunta de Galicia nesta licitación que hoxe aprobamos. Decía que son dous acordos en materia de medio ambiente que teñen que ver coa xestión da auga. Este segundo, de rabiosa actualidade, ten que ver coa situación actual e posible futura da situación que podemos chegar a vivir por seca prolongada. Afortunadamente, a situación será, a día de hoxe, na demarcación Galicia-Costa, como saben, é a que é competencia da Xunta de Galicia, é de normalidade. Os encoros, a semana pasada, os últimos datos, conxuntamente, en global, están casi 87% da súa capacidade, pero é certo que en ningún caso pode haber relaxación e hai que tomar medidas preventivas dentro da situación de normalidade que temos agora mesmo. A semana pasada, por exemplo, declaramos a situación de prealerta por escaseza moderada nos sistemas do río Lérez, en Pontevedra, e do río Anllóns e Costa da Coruña, ata o límite con Arteixo. Aí declaramos situación por prudencia de prealerta por escaseza moderada. Tamén acordamos activar medidas equivalentes a un escenario de prealerta, sin ter que declararlo, por lo menos por agora, no subsistema de Baiona. Todas estas medidas están decididas pola Oficina Técnica da Seca, que realiza un seguimento de precipitacións, temperaturas, caudais, previsións e toma este tipo de decisións. O que fixemos hoxe, aparte de analizar as últimas declaracións de prealerta, hoxe o Consello coñeceu un informe de Augas de Galicia sobre a estrategia integral de prevención e resposta inmediata ante episodios de seca. É unha estrategia baseada no seguimento permanente do estado dos ríos e dos encoros, co fin de detectar de xeito anticipado as tendencias que poidan ser desfavorables e tamén apoiar os concellos dentro das súas competencias respecto a abastecemento de auga. Nos últimos 16 anos se teñen mobilizado 16 millóns de euros en colaborar cos concellos nesta materia que acabo de decir. Elaborar plans municipais de emerxencia por seca, colaboramos na súa elaboración económicamente. Tamén se avanzou moito na digitalización de sistemas que detectan con antelación problemas nos depósitos, perdas, avarías, consumos anómalos, fugas. Tamén colaboración económica para obras que eviten fugas nos sistemas de distribución. E a maiores, estamos agora mesmo colaborando co Instituto Xeolóxico e Mineiro de España para identificar as zonas subterráneas que a día de hoxe teñen maior potencial de almacenamento na demarcación que é competencia da Xunta de Galicia, na demarcación geográfica de Galicia-Costa, para telos detectados e, se fora necesario, poder explotalos como sistemas de abastecemento. E último acordo que explicará a conselleira máis polo miúdo ten que ver coa decisión adoptada pola Xunta de Galicia en combinación con o noso tecido empresarial de aproveitar a oportunidade que na actualidade estáse a producir nun sector estratégico que o será máis e terá máis fondos a disposición. Estou falando do sector da defensa e a seguridade. Pusemos en marcha e aprobámoslo no seu día no Consello a iniciativa estratégica de seguridade, defensa e aeroespazo. Xa pusemos en marcha no seu momento axudas para que empresas interesadas en fabricar este tipo de produtos que teñen a súa complexidade obtiveran os permisos e certificados necesarios. Seguimos dando axudas para
as primeiras actividades neste sentido e hoxe damos un paso máis. Hoxe aprobamos destinar 40 millóns de euros a atraer grandes proxectos industriais de seguridade, defensa e aeroespazo a Galicia, as empresas galegas. Vai ser unha medida pioneira en España. Imos apostar pola chamada compra pública precomercial, é dicir, apoiar proxectos que aposten por elaborar produtos, servizos ou solucións que a día de hoxe non están no mercado, é dicir, serían pioneiros as solucións que se ofrecerían dentro das empresas galegas e, ademais, un dos criterios relevantes a hora de acceder a algunha axuda con cargo a estes 40 millóns de euros é que os proxectos que resulten apoiados aposten por fabricar os seus produtos en Galicia. Para explicar máis polo miúdo, dou a palabra á conselleira. Bo día. Ben, pois, como acaba de mencionar o presidente, vimos de aprobar e autorizar por parte do Consello da Xunta esa compra pública precomercial para o financiamento de acordos de asociación empresariais dentro da nosa iniciativa estratégica de defensa, seguridade e aeroespacio. É unha iniciativa que saben que está enmarcada dentro da estrategia industrial da Xunta e moi aliñada con toda a política industrial que está marcando a Unión Europea, que o que pretende é reforzar a autonomía estratégica dos Estados membros, impulsar capacidades propias nestes ámbitos en concreto, e tamén nos tecnolóxicos vinculados á ciberseguridade e á inteligencia artificial. Creemos que Galicia temos posibilidades e por eso, recordo, puxemos en marcha a estrategia non soamente de desenvolver esta tecnoloxía, senón, como ben dicía o presidente, tamén de fabricar e de exportar produtos e servizos propiamente elaborados na nosa comunidade. A licitación desta compra pública precomercial vai estar dotada cun orzamento de 40 millóns de euros e está destinada a seleccionar novos socios estratégicos da comunidade autónoma co que desenvolver tecnoloxías duais dentro deste ámbito, da seguridade, a defensa e o aeroespacio. Saben que cando falamos de tecnoloxías duais son tecnoloxías que serven tanto para aplicacións civís como para aplicacións vinculadas á seguridade e á defensa. No documento da licitación defínense uns retos xenéricos que debemos ou deben atender as empresas que se presenten en consorcios a esta licitación, esta compra pública precomercial. Estes ámbitos son os da seguridade e defensa de doble uso ligado á protección da poboación, fronteiras, infraestructuras, protección de forzas e integración de centros de mando e control, emerxencias, protección civil, búsqueda e rescate, xestión e vixilancia do litoral e do medio marino, a ordenación do territorio, medio ambiente e recursos naturais e tamén medio rural e sectores produtivos, infraestructuras críticas e servicios esenciais, ciberseguridade, desenvolvementos ciberelectromagnéticos e comunicación seguras en servicios públicos, mobilidade, tráfico e logística, apoio á atención social e sanitaria en entornos dispersos. Xunto con estos retos xenéricos se definen unha serie de retos particulares, pero que non son exhaustivos, é dicir, que cada consorcio poderá plantexar dentro deste ámbito que acabo de dicir ou destes ámbitos o seu proxecto. Entre os retos particulares están as plataformas non tripuladas e as cargas de misión, os sistemas espaciais e capacidades de operación en órbita, as comunicacións seguras e as redes resilientes, a sensórica avanzada e a optrónica, a microelectrónica e os semicondutores e a vixilancia marítima e as redes de sensores. A novidade fundamental que ten esta nova compra pública precomercial, a mencionaba o presidente, é precisamente esa idea de que a industrialización se faga na comunidade autónoma, a industrialización do produto ou do servicio que se desenvolve a tecnoloxía a través destes acordos. Por esta razón, valóranse especialmente unha serie de criterios para conceder ou sair seleccionado o proxecto de que se trate, en concreto a estrategia industrial que teña o licitador, a cercanía, o mercado e as sinerxias futuras co desenvolvemento industrial, a participación de empresas da área de influencia, a proposta da transferencia final dos resultados e os compromisos para o desenvolvemento de cadeas industriais en Galicia.
Polo tanto, o que pretendemos aquí é que o coñecemento como tal permaneza no territorio, que as empresas galegas participen nesas cadeas de suministro e que o investimento deixe capacidade productiva permanente na comunidade autónoma, transformando o coñecemento en capacidade industrial. A compra pública precomercial forma parte da estrategia, como dicía ao principio, global de seguridade e defensa que temos aprobado, onde se pretenden traccionar outros sectores industriais que non son propios da seguridade e defensa, pero que poden e que están xa seguramente empregando tecnoloxías duais, sectores como naval, automoción, toda a industria do metal en xeral, as TIC, a electrónica, a logística, é dicir, é unha estrategia moi ampla e que pode prácticamente aproveitar a todos os sectores productivos da comunidade. Ben, en canto ao procedemento da licitación, saben que primeiro hubo un amplo diálogo estratégico coa industria, que tamén mencionaba o presidente, que é un produto froito da colaboración e da escoita á industria. Participaron neste proceso 78 empresas, e a partir de aquí identificáronse eses retos tecnolóxicos que acabo de referir e construíuse unha convocatoria que creemos está adaptada ás necesidades reais do sector e tamén ás cuestións que agora mesmo se está demandando por parte da propia Unión Europea. En canto ás fases, abrimos agora o plazo para a presentación das solicitudes de participación, que finalizará o día 30 de setembro deste ano. Despois haberá 25 días naturais para que se analicen e se invite en concreto entre 2 e 15 dos consorcios a facer unha reproposta e nos seguintes 15 días naturais xa se fará unha proposta de solucións finais que serán os consorcios que van a entrar dentro do noso sistema de compra pública precomercial. Contamos con que estea adxudicado de maneira definitiva o procedemento, en todo caso, no primeiro semestre do 27, despois deste proceso que acabo de dicir. Nada máis, recordar que estes acordos de asociación están incluídos dentro da estrategia global que levo mencionando en toda a intervención, que son 183 millóns en total para todo o período ata no 30. Pretendemos mobilizar 900 millóns de euros coa participación pública e privada e crear máis de 500 empregos directos de alta cualificación. Dentro da estrategia xa están postos en marcha outros 3 instrumentos, que son as axudas para investimentos en industria dual, a convocatoria para apoiar a certificación de empresas galegas como fornecedoras do sector de defensa e tamén o programa executivo para formar profesionais. Este é o cuarto instrumento e quizáis, ou sen dúbida, eu creo, o máis potente e o máis importante de todos os que ten a estrategia. Nada máis. Non sei se hai alguna pregunta. Un pouco tangencial, conselleira. Digo, como fala vostede deste cambio de paradigma, parece que hai un choque, por exemplo, con filosofías como a que tiña Altri, que era unha industria das que se definían de enclave. Aquí apóstase porque quede todo no territorio. Precisamente dicía, porque quería preguntarlle por Altri, a ver se nos podía aclarar un pouco como é que pode ser definitivo un arquivo ante o que ainda cabe recurso, porque parece que ese cabe recurso non é definitivo de todo, e se o di porque se están convencidos de que nin co recurso pode seguir adiante. Vale. Graciña, non sei se me expliquei. Sí, que non preguntamos sobre defensa, preguntamos sobre Altri. Explícate este. No orde administrativo existe ese concepto, un concepto xurídico administrativo que supón que a resolución é definitiva en vía administrativa. Está na Lei de Procedemento Administrativo. Eso non quere dicir que exista firmeza dende o punto de vista xurisdiccional. É dicir, cando pasen eses 2 meses que existe para o recurso contencioso administrativo, existirá tamén firmeza na vía xurisdiccional, pero un concepto acuñado nas leis de procedemento administrativo dende hai moitos anos en España. Non máis preguntas. Bo día, presidente. A CIGA presentouse recurso diante do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia por esa instrucción para modificar o papel das mutuas no seguimento das baixas. Que valoración fai dende o Goberno? Gracias. Bueno, está claro que interesa pouco o que queremos facer, porque xa non é que se votara fora do diálogo social que está tratando este tema e que dará orixen
a proposta da Xunta de Galicia, que xa non quiso nin estar dende o principio. Por lo tanto, se se quere ser riguroso, o mínimo é ter información, e para ter información hai que estar nos foros, saber o que queremos facer e despois opinar, incluso mediante un recurso. Este é un recurso preventivo e sin coñecer siquera o que quere facer a Xunta de Galicia. No seu conxunto, eu pediría ese famoso diálogo que apelan algúns e despois nunca practican, que neste caso nun tema tan importante houbera. Boa tarde, presidente. Anunciou que o día 15 vas a presentar as conclusións do Pacto da Lingua. Entón, este respecto saber un pouco se sigue a ser para este goberno, por dicirlo así, unha liña vermella a modificación do decreto do ensino, ou se vai haber avances nese punto. E a outra cuestión relativa a isto é que marxe de negociación ou cal vai ser a fase os procesos de negociación que se iniciarían a partir de agora, da presentación destas conclusións. Gracias. Sí, bueno, eu creo que pode ir son dúas preguntas, pero unha resposta que englobe as dúas. Dixemos que presentaríamos, dixen despois, cunhos días sobre o prazo que establecéramos, un pacto moi traballado, no que participaron moitísimas persoas. Volvo a agradecer, farei non sempre que teño ocasión, as moitísimas persoas que traballaron na elaboración do pacto que se vai presentar esta mesma semana. E o que intenta é dar unha visión de todas as colaboracións. Lóxicamente, ao final é un pacto presentado polo Goberno e tamén, polo tanto, asumindo o seu contido que non é pechado. Polo tanto, a partir de agora, xa dixemos, hai xente que dende o principio non quiso estar un pouco indo a pregunta e resposta anterior. Hai algúns que se votaron fora dende o principio, non tiñan ninguna intención en participar, probablemente para despois poder criticalo. Diga o pacto o que diga, pero afortunadamente non é a posición mayoritaria. Eu agardo que todas as persoas que de verdade crean na vixencia deste pacto, como creo, ou na necesidade deste pacto, perdón, como creo o Goberno galego, se san capaces de, primeiro, examinalo e despois poder facer as súas suxestións para intentar milloralo sobre un documento, creo que moi ben elaborado, moi traballado, e que agardo que cumpla o seu cometido. Sí, presidente, buenos días. Tres cosas. En primer lugar, quería preguntarle por el minuto y resultado de la negociación para el traspaso de la competencia de tramitación de permisos de trabajo que tenía abierta la Xunta con el Gobierno central. En segundo lugar, tema SAIC. Después de lo visto con Altri, que se generó un movimiento de rechazo vehiculado políticamente, si cree que hay también intentos o que puede haberlos para evitar que SAIC se implante en Ferrol y que se pueda también vehicular políticamente. Y, en tercer lugar, una información conocida hoy, la denuncia que ha presentado el PP contra el alcalde de Muras por contratos con despachos de abogados próximos al BNG. Conocer su opinión. Gracias. Sí, a primeira, permiso de traballo. Efectivamente, unha competencia que levamos xa tempo negociando. Creo que sería moi bo que Galicia, en moito máis nestes momentos, con todos os procesos de regularización que estamos vendo, que Galicia poidera xestionar con máis axilidade, sinceramente creo con máis eficacia, esta competencia. Xa digo que levamos tempo negociando. O mesmo ministro responsable, o ministro Torres, cando veu asinar a competencia sobre xestión del litoral, manifestouse primeiro a min en privado, despois o dixo públicamente, tamén creo recordar, que lle parecía un traspaso factible. De feito, hai comunidades autónomas que xa o teñen. O certo é que, dende que dixo eso, levamos na miña opinión, demasiado tempo en negociacións técnicas que, o único que buscan é facer por parte da Xunta de Galicia, unha asunción asumible da competencia cos recursos necesarios. É dicir, que a proposta inicial do Goberno era moi escasa, moi pouco xenerosa en canto a medios, por decirlo suavemente. Eso é o que estamos discutindo. É certo que levamos, na miña opinión, estamos no límite de levar máis tempo do necesario, coa urxencia que ten
exercer esta competencia. E vendo agora mesmo como se anuncian traspasos casi exprés ás comunidades autónomas que o Goberno lle interesan especialmente, eu o que pido é o mesmo trato para Galicia, ni máis ni menos, dunha competencia. Temos unha proposta moi traballada, se trata simplemente de responder esa documentación e pechar o traspaso. Ata agora levamos este tema de xeito institucional, eu pretendo seguir levando así, ou allá que se somos capaces nun breve prazo de tempo, teria que ser xa en semanas, na miña opinión, poder pechar esta negociación sobre bases obxectivas e non intentando transmitir menos recursos dos necesarios para exercer a competencia. Tema SAIC, bueno, dentro da Xunta de Galicia, en calquera proxecto industrial que se quere instalar en Galicia vai actuar sempre igual, lle pese a quen lle pese, que é cumprindo a normativa e a legalidade. E se pode ser ben, e se non, non. Respecto a Altri, saben, con esta última decisión, que a razón foi a inviabilidade do proxecto por falta de conexión, por unha decisión claramente política, pero o resto dos informes emitidos ata ese momento o avaliaban. Con SAIC faremos exactamente o mesmo. Creo que un proxecto fundamental para Galicia, todo o mundo coincide, e espero que todo o mundo entenda así, nin oposicións políticas irracionais, nin plantexamentos que vayan máis alá do estrito cumprimento da lei. Eu agardo que todo o mundo se xa consciente de que este é un proxecto absolutamente estratégico para Galicia. A aposta da empresa SAIC creo que xa quedou clara a semana pasada. Eu agardo, dende logo traballaremos para que poidamos aproveitar esta oportunidade e nada me indica neste momento que non sexa así. Eu agardo responsabilidade de todo o mundo, dende as diferentes entidades e plataformas que poida haber en Galicia, como, por suposto, respecto das administracións que deben informar. Respecto á terceira pregunta, bueno, veremos, acaba de presentarse a denuncia. Ahora, bueno, estamos vendo que un concello de moi pequeno tamaño teña investido unha cantidade moi importante, creo que era máis de 400.000 euros en asesorías legais, parece ser que todas vinculadas ao mesmo partido político, o BNG, cando menos creo que é algo para investigar, e a partir de aí será a xustiza a que tome as determinacións. Teño outras tres, presidente. A primeira, volvendo co asunto das baixas, eu quería saber se pensa vostede que as baixas son un cancro e se tamén se está de acordo en que os traballadores de baixas se lles pague menos que cando están no seu posto de traballo. A outra é saber como explica que despois de tanto tempo reclamando o 50% de investimento por parte do Goberno para a dependencia nas comunidades autónomas, o seu partido votase en contra inicialmente no Congreso. E a terceira, se pensa vostedes que os xogadores da selección de Francia son franceses e xa postos tamén os da Española. Graciñas. E xa postos, perdón? Os da Española. Se tamén pensa que son españoles. Mira, primeiro, eu o que creo, xa é sabido, porque eu creo que na Xunta de Galicia foi cando se empezou a falar con ocasión do debate da autonomía, do que eu, sinceramente, creo que é un problema que está afectando a nosa economía e a nosa productividade. Dixen no primeiro momento, e dixen que nos poñamos a traballar, e de feito, eu agardo que neste mesmo mes, nas vindeiras semanas, sexamos quen de presentar logo o diálogo social unha proposta sobre absentismo. Iso sí que creo que algo do que se debe falar, dixen moitas veces que resultaba moito máis sinxelo esperar a que falen outros ou non facer nada, pero eso non é falar nin cos empresarios, nin cos autónomos, nin coa inmensa maioría dos traballadores que traballan, cumplen escrupulosamente e moitas veces teñen que cubrir ausencias. Por lo tanto, dixen tamén dende o principio que este é un tema complexo, no que as administracións temos que mellorar moito e no que a parte que poida haber de fraude tamén debe ser combatida. Isto é o que opino e isto é o que imos facer. Falar deste problema creo que é bo. Volvo a decir, non é de recibo, na miña opinión, tamén o dixen moitas veces, que toda unha vicepresidenta do Goberno, responsable ademais de traballo, diga que este é un problema inventado porque non o é. A segunda pregunta, bueno, o gallá que
o Goberno aporte o seu 50%, sei o que levamos pedindo moitísimo tempo. E, ademais, xa que non aporte dende agora, e que pague os 2.500 millóns de euros que lla debera a Galicia dende que tiña a obriga de aportar ese 50% o non está facendo. Digo porque o que siguen é poñendo máis deberes sobre deberes, teñen paralizado, recordo, recurrido ante Constitucional o plan de choque para axilizar a dependencia que tiña Galicia e siguen poñendo máis obrigas que encarecen todavía máis esta atención sin aportar a súa parte. Por lo tanto, cando concreten todo isto é cando haberá que fiarse do Goberno e apoialo. Por lo tanto, non hai ningunha incoherencia. O Goberno sigue poñendo moitas obrigas ás comunidades autónomas. Isto de que iba a aportar o 50% xa non lo dixo moitas veces. En canto empezas a discutir co Goberno Central, cos ministerios afectados, fanche unhas contas que non son certas. Por lo tanto, claridade e proposta que se poda aprobar, non como a que presentaron. Que non deixa de ser unha declaración política nun Goberno que ni sequera ten orzamentos. E agora resulta que sin orzamentos é capaz de pagar o que non foi capaz de pagar estes anos. Na terceira pregunta é moi sinxela. Sí, nos dous casos. Sí, as dúas preguntas. E dito isto, por certo, faime moita gracia como sobreactúan algúns frente ao que, dende logo, eu tomo como retranca do presidente Rajoy, como os que nunca se escandalizan de nada o que está pasando agora mesmo en España, destos se escandalizan absolutamente, pero isto é o de sempre, non é ninguna novidade. Moi ben, moitas gracias. Na, na.